Custoulle moitísimo gañar en Abegondo. Marino venceu no último minuto con ese tanto de Lazar. Observen o remate, triunfo por 1-0 do Deportivo B. Outros equipos galegos de segunda B que xogaron hoxe. O Lugo gañou a Real Sociedade B por 0-1, Lemoa 1, Racing de Ferrol 0, e Celta B 0, Baracaldo 1.